As matemáticas e a música teñen máis similitudes das que pensamos. Pitágoras, filósofo e matemático, fixo unha grande aportación á música descubrindo que as distintas longitudes dunha mesma corda causaban diferentes ondas sonoras con diferentes frecuencias, é dicir, diferentes notas. Isto fixo con un instrumento chamado monocordio, que, como seu nome indica, só tiña unha soa corda, pero podemos comprobalo perfectamente cunha guitarra española. Lado, Bach, considerado como un dos mellores compositores de todos os tempos, utilizou as matemáticas para crear as súas obras, pero el non foi o único, e tampouco falo de casos aislados, como podería ser Lateralus de Tull, unha canción cuxas sílabas forman a sucesión de Fibonacci, unha detrás de outra na primeira estrofa, senón que falo de toda a música, porque toda a música se rixe por patróns, exactamente igual que as matemáticas. Para deixar isto claro, decidí poñer algúns exemplos, neste caso de Elton John, porque nas súas cancións as repeticións aparecen incluso físicamente. It's so sad, so sad. Se o que se repite non é a melodía, repítese a letra, o ritmo, a armonía, pero sempre se repite algo. E cando hai pequenas variacións nestas repeticións, porque a música é moitas cousas pero non é aburrida, estas variacións adoitan ser casualmente proporcionais. Este motivo que acabades de escoitar, ao final da canción redúcese a isto. Pero volvamos a Bach, e tamén a Moebius, porque Bach ten unha obra chamada O Canon do Cangrexo que se relaciona moito con esta banda. Por qué? Porque só ten unha cara e porque empeza onde acaba, é simétrica. Thank you.